E as campeoas de Europa de fútbol gaélico amosaronnos o trofeo que trouxeron da Bretaña. Alí a nosa selección feminina venceu na final a de Francia. Todo un éxito para este deporte minoritario, completado ademais co subcampeonato conseguido pola selección masculina. O verde galego reflectido no trofeo, si, a copa do primeiro campeonato europeo de seleccións de fútbol gaélico está aquí. Hay que decir que para el esfuerzo que hubo ahí depositado también se quedó pequeña, ¿eh? Si, gañárona as mulleres, trouxérona da Bretaña francesa. Xa antes de partir nos anunciaba Uxía as intencións. Hemos pensado facer algo grande e pensamos en gañar. E dito e feito. Íamos coa intención de facer algo grande nel e conseguimos gañar. E ademais diso fun escollida MVP do torneo. Na final víronse as caras ca poderosa selección francesa. Pudimos contra ellas, ya en la parte de la prórroga ya superamos todas las expectativas y fue una remontada bastante buena. Leti é a porteira que competiu cunha escordadura na man. La lesión me la hice justamente en el calentamiento antes del primer partido. Esforzo e garra demostrou tamén a selección masculina. O objetivo era volver de Francia sen pensar que nos deixamos algo ali, deixando todo no campo, non? Tamén se enfrontaron a Francia na final. O partido estivo aberto hasta o final, perdimos de 5 puntos, pero pudemos habela gañado. Éxitos para seguir alimentando o fútbol gaélico. Esperamos que con isto teñamos a repercusión que nos merecemos. A selección galega ten xa a vista posta no Mundial do ano vindeiro en Dublín.